fai xa 3 meses, máis de 3 ou 4 meses que se ten consensuado ese documento e non temos ningún tipo de noticias. Que pasa con el, non? Decir, por que non se pon en marcha o plan, porque en un primeiro momento falábase de aspectos legais no mesmo, despois quedou xa derbotado e anunciou-senos aquí mesmo en unha reunión por parte do alcalde que nada, que se iba a aprobar en pleno e non, a nos conor non se nos volveu a contar ni non se nos dixo nada. Pendientes e de todos os rumores que hai, de que non hai, de que parece ser que non hai maneira de que eso empece, bueno, pois nos estamos preocupados lógicamente por tal como están as cousas en Ourense, con tanto parado que hai, tanto desempregado, bueno, pois darlle un pulo ao emprego en Ourense, bueno, pois sería o que nos queremos, e además, como decía o compañeiro, o que está acordado, e bueno, pois precisamente vimos a ver que está a pasar con ese plan de emprego e a ver se se pon a funcionar, pois xa. Esperamos que, bueno, pues non se ha roto ese consenso e que, debido a que vive un consenso social e político para sacar adiante algo que é o que lle preocupa a imensa maioria dos ciudadanos, que é o empleo, siga sendo a preocupación dos grupos políticos do Concello e do Goberno, do Concello, do grupo de Goberno.